E por alusión, eu creo que agora podemos darlle paso a Eru Louro, que tamén seguro que nos ten moito que contar, do que é a perspectiva desde un aspecto moito máis local, un caso de estudo máis local, que ela nos conte as súas propias vivencias cara en primeira persoa sobre o que está a acontecer na comunidade de Montes en Mancomún de Anta Salama, que nos conte por que se opoñen ao proxecto, cales son as circunstancias, un poquinho da súa perspectiva e visión persoal nesto. Moitas grazas. Grazas. Bueno, antes de nada agradecer ao Consello da Cultura de terme convidado, a Ana especialmente e a Xoan Antón, e comentarvos que eu, é unha honra para min, sobre todo compartir mesa co profesor Simón e co resto dos compañeiros. Eu son a presidenta dunha comunidade de montes, pequena, pero tamén compre salientar que en Galiza somos 2.900 comunidades de montes. Comunidades de montes veciñais en Mancomún. Iso significa que traballamos polo ben da nosa comunidade e temos a obriga de coidar e protexer o noso patrimonio comunal, o que é de todos. Isto é un principio fundamental na xestión das comunidades. As comunidades de montes constituímos o 25% do territorio galego. O 25%. Nada máis, nada menos. Calquer política gubernamental de calquer outro país centraría a súa estrategia política en favorecer a xestión comunal. O 25% do territorio. Sería o seu principal eixo, a súa prioridade, ou polo menos unha delas tan salientable como o desenvolvemento industrial ou outros tipos de desenvolvemento. Non é así, como ben di Xavier. A oposición que facemos dende a comunidade, que un pouco a comunidade coordina, non tería sido posible de ningún xeito se a nosa comunidade non fose unha comunidade viva. Eu sempre lle digo ás miñas comuneiras e comuneiros, aos meus veciños e veciñas, que non somos unha comunidade con pulso. Iso que significa? Que somos unha comunidade viva, unha comunidade formada por a xeración posiblemente máis nova, cunha media de 40 anos. Probablemente non sexamos o común das comunidades de montes. Compreía preguntarse por qué. Digo isto porque se non tiveramos ese pulso, esa pulsión de traballo feito, de xestión diaria, de mantemento do noso monte en proceso de producción a todos os níveis, non só económica, porque a produción e o valor non é só unha cuestión monetaria, como tamén decía moi ben a profesora Rosa Aneiros pola mañán. A productividade tamén se mide en outro tipo de valores. Só así fomos quen de opoñernos ao proxecto que nos atañe e xudicializando, como o resto dos parques que neste momento están parados polo TSX, e establecendo múltiples estrategias de resistencia, porque nós témolo claro, como decía Castelao, somos inexpugnables na resistencia. Iso é algo que nos caracteriza aos galegos, ben o decía el. Resistencia fronte a quen? Resistencia fronte aos que nos ignoran, fronte aos que nos ningunean, como ben decía o profesor pola mañán, por que non nos escoitan, por que non nos dan voz? Resistencia fronte aos que se saltan os principios de inaliabilidade, imprescindibilidade e indivisibilidade do monte. En definitiva, atacando a nosa propiedade comunal e as nosas propiedades particulares cunha poligonal que no caso do Parque Eólico Monte Peón absorbe 3/4 partes da aldea, quedan dentro da poligonal. E resistencia tamén fronte aos que nos acusan de non entender a profundidade da urxencia da crise climática, de considerarnos negacionistas, obstaculistas, malas persoas, insolidarios, pouco sororos, de todo escoitamos. Precisamente os que nos acusan
son os que lavan a súa cara da contaminación co CO2 que nós producimos. A paradoxa. Nós estamos de acordo en que se deben tomar medidas decisivas que mitiguen os efectos. Sin embargo, afirmar que a crise climática xustifica calquera actividade hai un mundo. É unha simplificación que nós consideramos perigosa e que nos pode levar a cometer erros do pasado que xa se cometeron. Consideramos que a verdadeira sustentabilidade da que se fala para justificar este desenvolvemento enerxético no futuro debe ser integral, tamén, como se decía pola mañán, atendendo a aspectos ambientais, sociais e económicos, sen sacrificar, que é unha palabra que se emprega moito últimamente, a calidade de vida nen destruir os nosos ecosistemas locais, en nome dunha suposta transición renovable. Precisamos enfoques, desde o noso punto de vista, que sexan sensibles en todos estes aspectos. Enfoques que plantexen solucións dende o local, atendendo tamén o impacto de proximidade. Galiza ten unhas características únicas e a implantación indiscriminada de parques eólicos pode ter efectos devastadores na paisaxe, na biodiversidade de entornos rurais, pero tamén do urbano, sen atender a consideracións particulares e sin medir as consecuencias específicas no seu entorno inmediato. Tamén consideramos que hai que atender á participación, como ben se decía pola mañán, e á xusticia ambiental. Por que se nos nega sistemáticamente a voz das comunidades afectadas? No noso caso, incluso fomos ninguneados polo noso Concello, que tramitou todo o expediente ás nosas costas, cando somos os propietarios lexítimos dos terreos, marxinándonos das reunións previas, etc. Do mesmo xeito que fomos absolutamente ninguneados pola empresa. Nós consideramos que a participación activa e o consentimento informado das comunidades que estamos afectadas é fundamental tamén para esa sustentabilidade da que tanto presumen. Despois, gustaríanos falar tamén da protección do patrimonio natural como un ben de carácter estratégico. Por que non ao nivel do desenvolvemento estratégico da industria? Non só pola súa beleza turística, senón polos servizos ecosistémicos que proporciona, como a captura de pegada de carbono, a protección do chan e o mantemento da biodiversidade. Destruir recursos naturais no nome da loita contra o cambio climático é canto menos unha contradición. Nomeadamente, según o Observatorio Eólico de Galiza, no meu concello existen 52 aeroxeneradores e temos planificados varios parques eólicos: Puza, Uxo, Edreira e Monte Peón. Que anda máis? A crise climática para nós exixe solucións urxentes e sostibles, como ben se falou aquí esta mañán no resto da mesa, pero non estamos dispostos a que se nos considere unha zona de sacrificio. E tampouco deberíamos estar dispostos, eu personalmente, a unha loita constante que teño a que se inocule no imaginario colectivo que isto é unha loita do rural frente ao urbano. Isto é unha, se nos di continuamente, non, isto é unha problemática do rural, porque, bueno, ali é onde van a montar os parques eólicos, enfrentándonos cara aos entornos máis urbanos. Eu me pregunto, cal rural? Cal rural? O parque vai estar a 500 metros da miña casa, pero a miña casa está a 30 minutos da cidade de Pontevedra e a 45 minutos da cidade de Vigo. Eu, cando vivía en Madrid, tardaba hora e media en metro en chegar ao traballo. Cal rural, con todas as problemáticas que ten a sociedade na que vivimos, de centrificación, falta de vivenda, etc. Cal rural. E tamén da polaridade biodiversidade, protección ambiental versus desenvolvemento industrial. Que industria? Que industria? Nós somos socias da maior industria madereira do país, somos partners,
Nos proporcionamos madeira de calidade e aportamos valor económico, social e paisaxístico a toda a nosa comarca. Que industria! Así que, fronte a esta crise interesada que se emprega de excusa para expoliarnos, ningunearnos e minorizarnos, somos inexpugnables na resistencia. E hoxe, pois tamén me gustaría decir, traer a voz das millas veciñas e veciños e contar como nos sentimos. Como nos sentimos as persoas que nos afecta esta estrategia ou esta planificación. Bueno, pois nos sentimos, primeiro, violentados. É un ataque aos nosos principios básicos de xestión comunal, a nosa maneira de vivir, a como nos relacionamos, a como nos relacionamos con o noso entorno inmediato, con aquilo que tradicionalmente sempre nos protexeu. Sentímonos enganados polas administracións locais, pola administración central, pola administración da Xunta, que están ao servizo de outros intereses, non sabemos cais, políticos, persoais ou incluso empresariais. Logo, sentímonos estafados, estafados polas empresas que nos ofrecen ofertas ridículas, insultantes. Se poñemos nunha balanza o valor da nosa propiedade a todos os niveis, como xa expliquei, e a cantidade en euros que nos ofrecen, sen atender a máis cuestión que a puramente económica, cando nós realmente sabemos o beneficio que van a obter do que é noso. Sentímonos absolutamente presionados, eu supoño que será algo común a todas as movementos, presionados por un grande estrés, polas administracións locais, polo lobby, polos intereses locais tamén, que os hai, aquelas persoas que fan luz de gas ao respecto da verdade, da posverdade tamén. E tamén temos medo. Por que non poñer en riba da mesa o medo? Medo a perder as nosas propiedades particulares, a perder a nosa maneira de vida, a perder como algo que levamos séculos disfrutando, como na maneira en que nos relacionamos como comunidade. Temos medo. Hoxe, fai 15 anos que naceu a miña filla Icía. E o día que naceu a miña filla Icía, cumpría 100 anos meu avó Ricardo. Isto non é un dato banal, 100 anos dende Ricardo a Icía. Meu avó Ricardo vivía na comarca de Ordes e chegou á Lama. Vos diréis, como chegou á Lama? Bueno, meu avó era un caseiro. Os caseiros, para os que non o sepades, eran a clase máis baixa da sociedade. Ben, un fenómeno migratorio de Ordes a Lama. A familia da miña nai, meu bisavó emigrou a Cuba, meu avó a México, os seus irmáns a Salvador de Bahía. Miña avoa non emigrou porque miña avoa era unha muller, entón quedou na casa. Pero os seus irmáns tamén emigraron a México e Salvador de Bahía. Todo isto en esos 100 anos de crisis migratorias do pobo galego. Meu pai emigrou a Alemania, e meus tíos a Suíza e a Alemanha. Os fillos dos meus amigos, no 2012, emigraron a Gran Bretaña, a Canadá e a outros países. Temos xente do meu pobo, de Antas, dispersada en centos de lugares do mundo. Eu pregunto hoxe aquí, a miña filla Icía tamén vai ter que emigrar? Boa pregunta, moi boa pregunta, Edu Louro, moitas gracias.